Moi boas a todos e a todas. O relatorio que imos presentar leva por título Proxecto PAN, a panificación nos Ancares, da que somos autores Felipe Trillo, da Facultade de Ciencias de Educación da Universidade de Santiago de Compostela, e María Outeiro Iglesias, profesor no IES Pedregal de Irimia de Meira, en Lugo. Esta comunicación é o relato dunha experiencia desenvolvida arredor do ciclo do pan nun centro público integrado da comarca dos Ancares lucenses e que foi realizada dende a militancia ben intencionada dun grupo de profesores e profesoras no desenvolvemento rural sustentável. Pasados 4 anos do remate das actividades, consideramos que non foi suficientemente posta en valor e atopamos nos obxectivos e preguntas que nortean este congreso o lugar idóneo para compartir a proposta. A iniciativa pódese considerar como unha resposta dada dende a educación formal a retos como a sustentabilidade, a educación ambiental ou a transición socioecolóxica. No último cuarto do século XX no que vai do primeiro do século XXI, o mundo rural galego sufriu unha transformación brutal que o cambiou para sempre. Unha transformación que foi aumentando de xeito exponencial e non lineal, traducida no abandono de innumeráveis lugares que, co paso dos anos, foron quedando deshabitados, baleiros de persoas e dos usos que durante os séculos anteriores albergaran e tiveran de xeito casi inalterable. Esa circunstancia viuse acentuada nas zonas de montaña polos problemas de comunicación, primeiro viarias e agora polas dificultades de acceso a internet de alta velocidade, e laborais, derivados dunha orografía complexa. Por suposto, a comarca dos Ancares e concretamente o concello de Cervantes non é unha excepción e a perda de habitantes foi asociada a un abandono paulativo do medio físico e das terras de uso agrario. O ciclo do pan pasou de ser habitual en todas as vivendas do concello a estar presente nunhas poucas, e todo o patrimonio material, inmaterial e natural asociado a ese ciclo reducido a cascallos, desmemoria e perda de biodiversidade. Froito desa desaparición, o alumnado actual ignora en grande medida ese amplo abano de coñecementos ou non é capaz de relacionalos no seu conxunto. O Proxecto PAN foi un ambicioso programa bianual iniciado no curso 2015-2016 de estudo do ciclo do pan nos Ancares. Abrangueu a todo o alumnado do CPI de Cervantes, aínda que estivo máis pensado para traballar na ESO. Implicou a varios departamentos e estruturouse en 3 partes: da semente á fariña, a masa e a cocción. Aínda que se estudou todo o ciclo do pan, o proxecto centrouse na panificación, que é a transformación da fariña en pan. O alumnado non só recibiu formación teórica e práctica, senón que voluntariamente foi convidado a participar nun traballo de investigación durante os 2 cursos, para analizar cal era a situación do ciclo do pan na maior parte das casas do concello de Cervantes. Un proxecto que implicou as familias e a veciñanza do alumnado, e no que colaboraron asociacións da contorna, administracións públicas e o CPI de Cervantes. Un conxunto de actividades que sacou o alumnado da súa zona de confort nas instalacións do centro, que os obrigou a compartir e a traballar en equipo, e a ver a grande sabedoría das persoas maiores que non tiveron a oportunidade de rematar os seus estudos primarios. O deverdito proxecto cumpre as características da Place-Based Education, xa que emerxe dun espazo contexto particular e céntrase na consideración holística das súas condicións xeográficas, ecolóxicas, sociais e culturais. É inherentemente multi e interdisciplinario. É experiencial, promove accións participativas empregando algúns componentes da aprendizaxe-servizo e da aprendizaxe situada como son a inmersión directa dos estudantes na realidade social e ambiental da súa comunidade e a súa participación en actividades intracomunitarias diversas. Privilexa as estrategias de colaboración e rexeita a competitividade. E conecta o espazo físico e cultural co individuo e a comunidade e toma en conta as xeracións presentes e futuras, así como a diversidade ecolóxica e cultural. Como resultados desta experiencia, podemos destacar a alta participación do alumnado nas actividades voluntarias, sendo do 100% no relativo á parte investigadora, así como a colaboración plena da comunidade educativa, asociacións e administracións. A maiores, quédanos a satisfacción de que algunha familia do concello vencellada ao centro volveu a cocer pan despois de anos en facelo, implicando os nenos e nenas no proceso. Moitas grazas pola súa atención.